E como queres que che conte? Eu vexo rural, esplendoroso, maravilloso, e ahora nunha maneira de que vai sair adiante todo o mundo. Necesita xente no rural e necesita que nova xente veña ao rural, con novas ideas e intentando facer novas cousas. O traballo do campo, como mellor é un pouquiño máis duro, o turismo rural, a restauración, a rehabilitación de espazos, o mundo dos roteiros, que é un pouco máis o que eu coñezo, ofrece un montón de oportunidades. Pódese vivir da aldea con dignidade e con un produto competitivo. Sempre con cariño hacia donde vimos, non onde vamos, sin perder a nosa esencia. Eu teño presente no rural, espero ter futuro. É máis vale que haxa futuro, porque se o rural non vai, non creo que o resto que vai, porque a fin de contas todos dependemos dos produtos que saen do traballo da xente do rural.